Se tedes unha XXL ou unha X Super, eu póñema durante o pregón. Se ven alguén aquí con unha camiseta, eu me poño ahora mesmo. Bueno, pois ahora me traen a camiseta. Pois ahora se me traen a camiseta XXL Super, se pode ter, por favor. Eu me poño encantado unha camiseta mentre vou falando e cando chegue, pois paro de falar. Bueno, moi bons días a todos, moitísimas grazas por invitarme. Para mí é un placer estar aquí na vosa terra, é un placer. Ven a camiseta, bueno, pois mira. Moitísimas grazas. Bueno, XX, pero non é, non é super, Non todos costados. Bueno, decía que moitas gracias a todos por invitarme, por convidarme a estar con vos, entre vos, conhecer a vosa terra, tan longe da que vivo eu. Darme este agasallo de poder falar do viño desta terra, incluso cando o traballo se complica, no meu caso, de tal xeito que nin sabes no día no que vives, ou se tes unha noite que moderar un debate en Euskadi, chapurrear o catalán para pôr un pouco de sentidiño en Cataluña, ou marchar de súbito a Bruxelas para un programa especial naquela Torre de Babel, que é a capital comunitaria.